están de estrea. Estrearon onte programa na televisión de Galicia, onte lunes estrearon un programa que ten un obxectivo ben honesto e ben bonito. Hoxe veñen pintar a mona a Land Rover, Marcial Mouzo e Loli Gómez! Por aquí, por favor. Mire descansados, ¿no? A verdade é que sí. Mire descansados porque hoxe acabaste. A que hora acaba o programa? A Pois 6. o programa remata a 6 da tarde. A 6 da tarde, non? 6 en punto. A 6 da tarde. Empeza antes das 4. 4 menos cuarto. As 4 menos cuarto. Empeza xusto, mira ti, despois da información do tempo. Por que Eu será? hoxe non me deu tempo a velo, pero onte vino. Non sabes o que perdiches. Que che pareceu? Era o primeiro onte, o O primeiro programa de luns. en compañía. Dixeron antes que ten un obxectivo ben honesto e ben bonito, que é a xente que non queira estar soa, porque hai xente que está soa sin querelo, sin desexalo. Sí. A xente que non queira estar soa, ten aí un teléfono, ten aí un sitio onde chamar. De tal maneira que o que está soa ou soa casi é porque quere. Mira, e o Que ata teléfono agora son podemos aí. a repetilo, non? Así podes dicilo. 881-365-999. Hai que aproveitar a audiencia que ten un Land Non Rover seas. para que a xente nos chame. E encántame ver as imaxes do programa de onte, porque estamos vendo a Tino, estamos vendo Mira a Juan y medio. a Conchi. Vistes a Juan y medio Mira Juan y medio onte con vos, Sí. Facendo de padriño, que tío, É impresionante todo o que nos estuvo ensinando ao longo de todo este tempo. Ele leva casi 20 anos loitando contra a en Canal soidade Sur, en Andalucía. en Canal Sur. E ti sabes que estamos tan contentos, verdade, Marcial? Porque nos tiñamos medo dese arranque do primeiro día. E ti sabes que Conchi e Tino recibiron un montón de chamadas no noso programa de xente que quere acompañalos e facelos máis felices? É que escuitei onte a Juan y medio que tamén en Andalucía cando empezaron, hai un montón de anos, a xente ao principio costáballe chamar a ese teléfono. Pero que co paso dos anos, que eu supoño que é o que vai pasar aquí en Galicia, a xente empezou, pasaríanos pensando en tío a mellor na radio tamén. Ao principio me imagino que era igual. En Andalucía é moito máis fácil que a xente dé o paso. A xente colle o teléfono e chame, non? Polo carácter. Sí, é un carácter máis aberto, digamos. Son máis abertos, Sí. xente máis Pero ao principio costoulles disposta. tamén, dicía Juan. Pois se custou en Andalucía, pensemos o que nos pode custar aquí. De E a feito, Ramón onte García empezamos o Castela-La Mancha programa, tamén lle custou, onte empezamos o programa con público do Porriño. Por qué? Porque están afeitos a picar pedra. E aí é o que temos que facer nós, xente que nos bota unha man para picar pedra. Aí volvemos con Juan y medio, sí. Eu creo que a xente... Moita xente que non estará vendo agora e que está soa e que non lle apetece estar soa, que está... Aquí non se fala de amor, nin sí ou non, cada un que queira. É compañía, non? Pode xurdir o amor e incluso o sexo. Pero Nos aí non entramos. Pero é compañía. Nos o que buscamos ou o que ofrecemos é compañía. É máis, mira, no programa de onde tamén, falando de Juan y medio, tamén trouxemos como exemplo para que a xente nos crea que isto é de verdade unha parella que se formou no programa de Así, Juan y mira. medio. Fíxate Que era un que galego, era non era un un rapaz galego e unha andaluza. Marcial se chamaba. Efectivamente. Marcial Galego, que vivía na Alemania, en Alemania, E desde ali vía o programa de Juan y medio. E fíxate que el contábanos unha cousa, que el vía o programa coa súa muller, ali en Alemania, non? E el díxolle a muller, se eu morro, quero que vayas a ese programa. Ah, sí? Pero morreu ela antes. E el continuou vendo... Uah, que bueno eso. E el continuou vendo ese programa, o programa de Juan y medio, e de repente veo a Charo, unha muller, e acordouse do que el lle dixera á muller, quero que vayas. E el dixo, pois vou ir eu. Oi, Roberto, que levan 10 anos xuntos, eh? Oye, 10 anos esto, xuntos. pero mira. Isto que acabas de dicir agora non quero pasar por encima, É a túa parella, que levas toda a vida con ela, a túa parella, dicirlle, o día que eu falto, quero que vayas a ese programa para non estar solo. Cuidado, ese é un acto de amor grande. É un acto de amor impresionante. E ao final, pois, desgraciadamente ou afortunadamente, foi el o que tuvo que ir ao programa. E contábanos, eu estaba vendo a Charo ali, no programa de Juan y medio, tiña a foto da miña muller que falecera había pouco aquí, mirei para esa foto e dixen, a ela gustaríalle que eu estuvese aí con Juan y medio e que me atopase unha compañía. Guau, que se me poñan os pelos de punta de contalo. É que non, eu entendo que non é fácil, sobre todo aquí hai, bueno, aquí en Andalucía, en todos os sitios, a verá,
por xente que ten unha idade e que leva moitos. Hai xente, nós temos aquí no plato xente que leva 50, 60 anos xuntos, que iso, quer dicir, non... E de repente perder a parella da túa vida, pero a vida é así. A vida é así. E cando chegas a esa situación de soidade non desexada, desgraciadamente ata agora neste país só hai dúas opcións. Ou residencia, ou morre só, ou só entre 4 paredes. Non hai máis. E aí é onde queremos centrarnos. Ten que haber unha terceira vía, ten que haber outra opción para que nesa recta final da vida de cada quen poidan vivir dignamente como persoas que foron, son e serán ata o último momento. Claro, que ser felices, ese é o tema, non? E logo, esa barreira que tamén, os dicía Luti antes, esa barreira que queremos romper, porque o programa de onte ti non veo acompañado do seu curma, e tuvemos o caso de Conchi, que foi seu fillo, que entrou por teléfono e dixo, eu fun o que lle dixo a miña nai e animou para que estuvese aí en compañía de Loli. Porque eu quero que ela, os anos que lle quedan de vida, sexa felices. Porque ten que estar amargada, soa, na casa. Fixolle caso ao fillo. É un caso raro que nos fagan caso aos fillos. Que nos fagan caso aos fillos os vellos. Aí onde temos que traballarnos, picar pedra, como decía ao principio, para convencer, concienciar, sobre todo, as familias, o entorno, especialmente os fillos, fillas, que fagan algo, que animen aos seus pais para que sexan felices o tempo que lle quede. E que non fagan o que están facendo agora na maioría dos casos. E o que dirán, que lle dean o que dirán. Se teu pai ou teu nai é feliz, que lle dean o que dirán. É que en Galicia hai moito deso. Non, é verdad, ese vai ser un dos principales problemas que é o que temos que superar, que é vou salir na televisión aí e que dirán os veciños, que dirá a familia. Ese é un dos problemas, que dirán. Pero se tes 80 anos, que che importa a ti o que digan os demais? Sí ou non? Claro. Ate que máis che dá? Aí falaste. Non me contame. Sí ou non? Pero é verdad. Hai un pouco de a familia, de non molestar a familia. Pode ser máis por eso, sabes? Tamén. De que lle parezca mal a un sobrinho ou un irmán ou a un... No, pola familia, pero tamén polo que dirán simplemente os veciños. Hai que vergoña. Hai que saio aí. Hai que se van rir de min. Pero que rir? Preocúpaste por esa posibilidade de que se rían de ti. Si se ríen de ti, problema de quen se ríe. Pero sabes que ou debe preocuparse máis esa vida que levas encerrado, inhumana, entre 4 paredes. É que esos que din o que dirán non se preocupan cando están solos, sobre todo de noite, na casa, que se che cae a casa encima, que non tes con quen falar, que choras de tristeza, esos do que dirán non están ali contigo. Non sei quen era o rapaz de onte que dicía, non me acordo como chamaba, que dicía, eu, a noite, cando paso o pistillo, Tino, dicía, eu de día máis ou menos estou ben, pero de noite, dicía literalmente, cando paso o pistillo da porta, aí... Iso é moi duro. É que é como o último ruido que che leva ao silencio dunha noite, que en Galicia as noites poden ser moi longas. E sabes que pasaba antes, ao mellor? Nós vivimos nun país moi rural, que é algo bon, non é algo malo, ao contrario, é algo bon. Pero antes no rural, nas aldeas, quedaba solo, iba faltando xente da casa, iba morrendo os vellos, pero había tanta xente na aldea que, bueno, salías e iba-te acompañando. Pero ahora nas aldeas son tan pouca xente, hai 3 ou 4, entonces cada un está na súa casa, vendo televisión. Nas aldeas están levando, para min esa é unha parte negativa, están levando a vida que levaron e seguen levando nas cidades. A que me refiro? Eu que vivín toda a vida na cidade, agora vivo no rural. Na cidade, cal era a relación cos veciños? No ascensor para arriba para baixo, bons días, boas tardes, escasamente, e falar do tempo. Non hai máis trato. No rural antes iso non pasaba, agora está pasando. Sí, está pasando, pero cada vez... 4 persoas, 4 casas habitadas... Porque no rural antes ibas traballar, e mentre ibas traballar, cruzabas pola aldea, ibas a axudar ao veciño a plantar as patacas, o veciño viña a axudar a plantar o maíz, eso creo que xa non existe. Claro, ibas no muiño todos xuntos, formaban ali a súa festa... Pero eu vino eso, que eu non son tan bello, e eu vin ir a axudar aos traballos, e ir falar con este, con outro. Eu vino tamén e terminaban de traballar, facían a festa, que pasa? Que agora... Es moi nova. Pero si Roberto e eu somos casi dunha mesma quinta, aquí o maior eres ti, Marcial. Pois sí, a moita honra. O da experiencia. Todos os días na televisión de Galicia, ás 4 menos cuarto. Denlle unha oportunidade a este programa, a este En Compañía, ás 4 menos cuarto hasta as 6. Que a verdad que ten un obxectivo ben honesto e ben bonito, tan bonito e tan honesto, que lle fixo a Marcial volver do seu retiro que tiña aí xubilado tranquilamente, sí ou non? Esa é a prova clara
de que efectivamente este programa funciona. Porque tú estabas retirado, cobrando 3.500 homes. A modo, non te veñas A máxima, 3.500. Dixo Pero a mí xa- un día, pero xa- 3.400. pero si xa Ahora te viña a doble, 7.000. Claro, imagínate. E deixou todo eso por presentar un programa de televisión sin cobrar ao millón. Simplemente pa... Ningún peso. Bueno, isto non é presentar un programa de televisión, é outra cousa. Digoche unha cousa, É outra cousa. levaba 4 meses pintando o porche da casa, que xa debe de ocupar camariñas inteiro o porche ese porque non daba determinado de pintar. Falando en serio, estaba moi tranquilo, moi a gusto, e coa decisión tomada que che contei aquí o día que marchei, de non volver aos medios, non? Recibín varias ofertas, dixen que non, porque o tiña clarísimo, ata que me chama Juan y Medio. E contei no primeiro día, onte, Que Juan y Media está moi emocionado con ese proxecto. está moi Sí. emocionado cando me Vídeo, de propuxo corazón. entrar neste proxecto, eu pensei o que se pensa nestes casos, non? Reality show, programa de citas, coa xente maior a que eu me dediquei toda a vida. Sí, sí, Non, sí. négome a iso. Cando me di, vinde aquí, mirade como se fai isto e logo falamos. Fomos alá. Estuvemos Cando en Canal vimos Sur, aquel en trato, Castela-Mancha. A verdade que hai ali. aquel cariño a É que todo xente verdade. maior, o servizo público, que para nós é un servizo público creo que imprescindible, como ia dicir que non? No, é que eu creo que o acerto da televisión de Galicia aquí, entre outros moitos, colan Robert tamén, por suposto, Robert no, pero que Bueno, isto para intentar é axudar a servicio xente, que é público, claro, claro. É que eu onte decía ao Marcial a salir do programa, podémolo facer o mellor, Sí, o mellor. primeiro, pero eu márchome con que Tino e Conchi recibiron chamadas Bueno. e que podemos axudalos. Ramón García dicía onte tamén que el vaise para a casa no coche, vai feliz de Claro. Vou facer un regalo, vale? Gracias. Un regalo precioso. Gracias. Mira, hai uns rapaces e rapaces facendo música en galego desde hai uns anos que é descomunal o talento e a paixón co que o fan. É o caso deste rapaz. Chámase Xoan Forneas, é un grandísimo actor, levou o premio Mestre Mateo, non? Por a interpretación de Castelao, na película de Castelao, e ten unha proposta escénica e musical brutal, e faino con unha paixón tremenda, merece a pena que o vexades. Preséntanos o seu tema Fállame a chola, Xoan Forneas. Mirade que ben. Todo o que temo dende pequeno pódese cumprir. Temo a sorte, a puta da morte, temo mata a min. Se namoro temo non complacer toda falsa expectativa que tratan de impoñer. E agora que iso de entregarnos ten máis seus sós, sen inxerencia nesta experiencia de facer o amor. Decidamos lo que queremos ser, non soltémonos primeiro para empezar a querer. Porque fállame a chola, fállame a chola, fállame a chola. Dime que por visión me movo y hay que estos ollos no miran para ti solo, bebé. Sabes que prefiro este modo a ese prisma pechado onde xa non encaixo, meu rei. Son aberto cando te amo, creo que xa aprendín do pasado e ben sei que podemos sernos sinceros, a facelo a escondidas como outros farían. E tal vez de primeras pode dar medo ver que outro che cariño, pero ese di que isto todo é cousa de tolos que me coman aquilo, pois paso deles e digo que a mí fai-me a chola, fai-me a chola, fai-me a chola, fai-me a chola, que a mí fai-me a chola, fai-me a chola a mí, fai-me a chola. Bueno, Land Rover, estreamos o mes do orgullo coas raíñas de Galicia con todos vosco. Sindra, Moira Lutar, Litea, Jasmine Lutar y la Christopher. Dime que por visión me movo y es que estes ollos non miran para ti solo, bebé. Sabes que prefiro este modo a ese prisma pechado onde xa non encaixo, meu rei. Fállame a chola, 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 fállame a chola. Ai, que a mí
Moitas grazas. A raíñas. Xoan Fornes, Falla Machola con toda a súa trupa magnífica que tal. Ben mío. Moitas grazas, Roberto. Como la Falla Machola? Falla Machola. Falla Machola. Un pouquiño sí que me falla, ben o sabes. Buah, tú sí que levas a orquesta no combo dominicano, Home, claro. Cuidado, que maravilla. Home, aquí viñamos ao Land Rover Tonight Show e eu tiña que traercho show. Eu vin o videoclip desto, pode ser? Sí, claro. Espectacular tamén, non perdan, No, teña no que ver que está aí Buscaron nas disponible. redes, espectacular. Me encantou vervos ahora actuar porque me mola porque hai sitio para propostas de... Falaba eu de xente que canta en galego e hai sitio para todo tipo de propostas. A verdade é que sí, estamos creo que nun momento espléndido da música en galego e ten que haber Ti todo tipo mola de xa a propostas. música. Flipame. Gustache a interpretación, Flipame, claro. pero a música tamén moito. Tamén, moito. E ademais acompañado desta xente que son as raíñas, que por certo, os xoves teñen a festa de raíñas en Santiago, que fan unha festaza. Este xoves? Sí, Wow, este xoves en Santiago? en Santiago este xoves. Sempre que veño che trae unha festa, Non perdemos. Non sei se aquí- Pero tú vas facer actuacións tamén por aí ou non? Bueno, pode haber algunha sorpresiña, verdade, É Sindra? dicir, onde vexan a Xoan, aí vayan, que aí vai haber borrollo e vai haber alegría seguro. Un aplauso para eles, vou despedir a Loli a Marcial. Bueno, Impresionante. vémonos mañana en compañía de Loli. Vémonos mañán xa o terceiro programa en compañía de Loli ás 4 menos cuarto da tarde ata as 6 e nada, que veña todo sendo porque a verdade o teléfono, 881 Dá o teléfono outra vez. 881 365 999 e que lo olvidase sempre En manda mo dicir compañía, a mí. todos os días na televisión de Galicia e o sábado vemos no Como Ser Feliz. E o sábado no Como porque Ser Feliz. No programa do sábado que van a falar de si é un máis feliz un creendo en Deus, vamos de invitados. Cuidado aí. Cuidado, O obispo de Mondoñedo é Roberto E Vilar. aquí outro obispo. Dous obispos temos o sábado. Eu en calidade de seminarista. Pero defendendo que es máis feliz crendo en Deus. Bueno, é que Eu creo que a xente maior, se eres maior, eres máis feliz creendo en algo porque te axuda a acompañar, Claro. pero cando éramos pequenos non teño tan claro, porque berrábanos seguido, non fagas isto, non fagas outro. Claro. Pero bueno, aí van a salir moitas cousas, porque Deus pode ser Deus, universo, enerxía, eu xa abrazando os meus árboles e as miñas cousas, pero E aí vai a salir. nesta semana que hai moitas estreas na televisión de Galicia, agora mesmo a acabar o Land Rover, hai a estrea de A Casa, como é? A Casa da Cor, Ten boa pinta eso, de decorar aí de movida, A Casa de Cor, quedan agora na televisión de Galicia. Gracias, Marcial. Gracias, Loli. Gracias. Hasta mañana.